A descripción da vos actividades. Pues as nosas actividades sería montar unha embotelladora de auga, pero en que todos vamos, ou sea, entre que os que montemos, en plan, sea como unha cooperativa, que, por exemplo, un poña o transporte, outro poña o terreno, Está inspirada en alguna otra No. idea. ¿Qué necesitáis para...? Pues necesitaríamos un terreno onde montar, que tuvera auga, as autorizacións, maquinaria e o transporte. ¿Cuánta xente para traballar e que funcións tería? Seis. Serían seis, empezaríamos con seis persoas, un sería o transportista, outro sería o encargado do laboratorio, dúas persoas serían as que controlarían a maquinaria, unha persoa sería administrativa, que controlaría a contabilidad, e outra persoa sería a coordinadora de os produtos que salen e os que entran na empresa. E como ides financiar iso? Pois, con socios capitalistas, pedir tamén algunha axuda en plan o concello, e ademais tamén podemos buscar algunha asociación de outro país que xestione auga, tamén que nos tamén pode dar formación como concienciar a nosa población tamén sobre o uso da auga. Entonces, o impacto social que causaría na zona, como sería? O impacto social cales son os beneficios e as vosas perspectivas de crecimento? Bueno, pois en principio era sobre todo para dar traballo na nosa zona, dar postos de traballo na nosa zona, axudar a xente discapacitada e poder reconstruir casas que estén o mellor abandonadas e para darles uso, facer unha piscina comunitaria tamén para a nosa zona e así darle máis impulso á nosa zona. Teríais cooperación con outras empresas, outras... Sí, é o que dicía de buscar unha asociación ao mellor noutro país, que así tamén nos axudaría a que ao mellor poderamos recibir máis axudas a nivel europeo. E na zona onde estáis, alguna outra cooperación? Sí, se houver alguna outra cooperativa na zona, pero como así, ao mellor unha idea tal, nesa como é unha zona así, máis ou menos reducida, en plan, ou sea, axudas en plan de os socios, como é unha cooperativa, pois cada un poñería xa parte de sí.